Imos ver como facer unha videochamada en grupo a través da aplicación WhatsApp. Cando iniciamos o noso WhatsApp normalmente nos vai a mostrar na pantalla as últimas mensaxes recibidas e por defecto estará na opción chat, pero ao ladiño temos a opción llamadas, que é a que debemos activar para facer esta videochamada. Unha vez que temos activada a opción llamadas, na parte superior nos aparecerá a opción de nueva llamada grupal. Activando esta opción nos levará á nosa axenda e o que temos que facer é buscar aquelas persoas que queremos engadir e ilas engadindo e aparecerán marcadas con unha X na parte superior da pantalla ata un máximo de 8 participantes. Unha vez que temos seleccionadas as persoas coas que nos queremos conectar, simplemente temos que pulsar o botón de videochamada. Si somos os que estamos do outro lado e recibimos unha videochamada, na pantalla de estado do noso WhatsApp recibiremos unha mensaxe así: videollamada grupal entrante, solamente temos que contestar. Moi ben, xa estamos todos conectados facendo unha videochamada a través de WhatsApp. Estas videochamadas tamén se poden facer de persoa a persoa. Para elo accederemos á nosa axenda, buscaremos a persoa ca que queremos contactar e simplemente activaremos o botón de videochamada. Si cando estamos falando con esta persona queremos engadir máis persoas, vemos que na parte superior dereita da conferencia tendremos un icono que nos está indicando máis persoas. Pulsando aquí, novamente nos levará á axenda, seleccionaremos, daremos chamar e irá engadindo paulatinamente persoas a esa videochamada, como dixen antes, ata un máximo de 8 participantes. Na parte inferior da nosa pantalla tamén tendremos acceso aos botóns de control. Por un lado tendremos o do volumen, o de activar e desactivar a videocámara e o de activar e desactivar o noso micrófono. Recordade, ata un máximo de 8.